Hoxe estamos na Feira do Cabalo de Moeche, algo así como a Champions do Cabalo en Galicia. Aquí compiten os mellores ores. Moeche ten un prestixio especial pola antigüedade do evento, polos premios que damos, é unha feira das máis antiguas que queda en Galicia, e é centenaria. A asociación está constituído por todo mulleres. Íntegramente por mulleres. Íntegramente por mulleres. Un sitio donde se compra e se vende bastante, porque ao final esta feira é a feira do ano para todos. Dixéronme que era o participante máis novo. Cantos anos tes? 8. 8 anos. E este é o teu cabalo? Pódese tocar? Sí. Que preciosidade, eh? Como se chama este cabalo? Bros. Pusimos Bros porque viéramos la película de Mario Bros. Aí está, eh? Entendo que vas competir na modalidade de sub-16, non? Sí. Pero claro, compites contra mangallóns de 16 anos, eh? Vasches gañar, verdade? Sí. Cantos anos levas competindo, Ángel? 2. Empezaches con 6 anos? Sí. Preparado para a competición de hoxe? Sí. Veño casi de Ourense, Sí. do último pueblo de Lugo, de Carballedo. Canto tardas de Carballedo aquí a Moeche? Pois casi 3 horas. Levantei o ganei 2 veces, pero este ano veixo difícil, a verdad. Hai moito nivel de cabalos e moi bons xinetes, sobre todo por esta zona que é a cuna da andadura. Tino, dixéronme que tira o máis veterano da feira, eh? Serei, porque son máis vello. Sí, entendo que sí. Cantos anos tes, Tino? 75. 75 anos vindo. Levo. Que compites? Algunha vez, sí. Claro. E gañaches algunha vez? Sí, Sí. moito. Varias veces. Sí, fora de aquí tamén. Voume apartar un pouco porque que non hai ninguén que che faga sombra. Somos veciños, andamos moito xuntos, vamos ás feiras xuntos moitas veces. Entonces, pero ti que anos tes? Eu 36. Ti tes 36 Sí. e ti tes 75 e sodes, podemos dicir que sodes mellores amigos. Sí, de sempre. Empecé co pai. Meu pai dedicábase así en ratos libres, máis ben, e eu pillei no como un oficio, vamos. Cantos anos tes ti, Dafne? E ti, Cristian? 11. Competides contra xente que é moito maior, non? Porque sodes, hai xente que ten 16 anos, non? De heito, hai ferias que non hai sub-16, pero te deixan, se os teus pais están de acordo, te deixan correr nos maiores. Dixéronme que era desos competidores máis vellos que aínda estabades en activo, eh? Sí, hoxe mismo pode ser que sí. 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 Pero cantos anos levas ti competindo? O 20 anos ou 30. Cantos anos tes? 55. Ti cantos anos tes? 50. Desde os 13 anos levamos os dous, máis ou menos. O que gana aquí pode estar orgulloso e ten un mérito moi importante. E ganarlle a 200 cabalos non é fácil. 200 que gane un, xa te imaginas como pode ser.